espiritismo, a comunicación co máis alá. Esa ansia por saber o que hai despois da morte é o que nos fai intentar poñernos en contacto cos espíritus dos defuntos. Espíritus dos defuntos? Non, eu con mortos non quero saber nada. Veña, todas esas sesións de espiritismo con candeas, ouijas e mortos que asustan os vivos. Se estivesedes mortos, dedicaríades vos a asustar os vivos? Eu quero crer que hai algo máis alá. Que clase de amargado pode pensar que despois da morte non hai nada? Eu. Despois da morte só hai unha cousa: a póliza do seguro de vida. Os vivos cos vivos, os mortos cos mortos e cada tal co seu igual. De acordo que eu mesma fixen espiritismo cando era adolescente, pero eu non creo nos espíritus. Fixeno por curiosidade. Unha sesión de espiritismo é a ocasión perfecta para meterlle man unha tía e ademais quedarde sensible. Perdoa, é que me asustei moito e necesitaba un abrazo. Pois moi ben, pois se existo máis alá, hai algo que teño moi clariño. O meu espírito nunca molestará a ninguén. Podes estar morto, pero con educación. A min gustaríame que o meu espírito percorrese as ladeiras do Tíber. A min que percorrese o vestiario da selección feminina de vólei praia. Como di Woody Allen, eu non sei o que hai despois da morte, pero por si acaso prefiro non estar ali cando suceda. É que, a final de contas, non che somos nada. Non o serás ti? Hola, que fas? Veño do lixo de buscar material para a miña próxima obra. De que vai ir? Lucía, iso ainda non o sei. É a materia prima que me dito que teño que facer. Iso é unha tabua ouija, non? Pois sí que perfecciona a materia prima os seus métodos de editar. Atopei na tirada. Non creo que me sirva para a miña obra, pero sempre me atraeron este tipo de cousas. Eu non vía unha desde o instituto. Daquela era como unha moda de facer sesións de espiritismo. Na miña época tamén, pero nunca me atrevín a participar nunha. Pasou algo en algunha das sesións nas que ti estiveches? Pois sí. É que unha vez saí un coitelo voando e cravúselle a miña amiga Ima no peito. Que broma, muller, que ia pasar? Pois non sei. Moveuse o vaso algunha vez? Varias veces. E non tiñas medo? Impresiona, sí. Pero os fantasmas non existen. Xa. Pareceche normal que un vaso se mova só por un tabuleiro como por arte de maxia. Non de moverse só nada, que sempre hai alguén que o está tocando. Ah, así que segundo ti fanse trampas. Non, só é suxestión colectiva. Os que participan nesas sesións teñen tantas ganas de que o vaso se mova que o acaban movendo subconscientemente. Xa. Iso non é máis que unha excusa científica para explicar algo inexplicable. A existencia de espíritus ao noso arredor. Non hai tal, Ana. E recomendoche que non fagas iso, que ti és moi suxestionable e podes sufrir algún trastorno. Nin me pasou pola cabeza. E non son suxestionable. Entón, por que non devolve a tabua ao lixo? Porque é moi bonita. E algo se me ocorrerá para facer con ela. Ana, tira iso. Tírao, Que non te vexo eu con unha sacerdotisa hierática. Hierática. Eu non son hierática porque non quero. Diego, que significa hierática? Xa estou aquí, entrei sen chamar. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir. 1001 días para descubrir. Sempre mellor sen contigo alrededor. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Estou pensando, non sei se subirche o soldo. Ostras, Raúl, vasme subir o soldo. Así, sen que eu chinchista. Estou pensando en non sei se. Pensando, non sei. Hola, bos días. Hola. Podería pegar un cartel no voso local? Depende.
É un cartel que promove a violencia, a xenofobia ou no seu defecto os faladoiros de televisión? Non, non é nada diso. É para anunciarme como profesora de piano. Ah, pois entón non hai problema. Pódelo pegar ao lado da porta. Verá máis xente. Moitísimas grazas. De nada. Necesitas cinta adhesiva ou algo? Non, grazas, xa teño de todo. Tes de todo menos o permiso do dono, bonita. Ah, perdón. Pedinlle permiso a ela. Podería pegar este cartel? Non. Raúl, son clases de piano, non panfletos das xuventudes hitlerianas. Como se é a semana do orgullo gay. Non debín poñer ese exemplo. Non quero cartéis no meu bar. Adeus, foi un placer. Desde logo... Raúl non sabía que estivese prohibido pegar cartéis de música. Non sei, se fose un póster de Lauren Postigo, vale, non? Ou un cartel dunha seita que crea que Deus é verde, con antenas e que pilota ovnis. E non é máis unha rapaciña que busca chollo. Se fose un cartel dunha banda de rock satánico que sacrifica galiñas e mexa por riba da xente. Aí está ben que o pegue, pero cala. Boba. Adiante. Moitas grazas. Lucía. Grazas, Lucía. Eu son Nuria. Encantada. É que Raúl é moi teimudo, pero sei perfectamente como facer que coma da miña man. Ajá. Mira, Raúl, esta é Nuria, que é a que dá clases de piano. Nuria, este é Raúl. O que estaba pensando en subirme o soldo e acaba de decidir que non. Ana, podes... Pero ti es parvo ou que? Como saes así do baño? Así como? Pois así, sen avisar. Ah, con canta anticipación te teño que avisar de que vou sair do baño porque se tal poñemos un fax ao lado do váter. Xechesme medo. Ah, e ti tamén, que case me dá un infarto. Ah, andabas a fedellar na carallada esa da Ouija. Sí, pero non pasa nada. Non son nada suxestionable. Ah, non é suxestionable, xa. Ai! Que pasa? Nada, que estaba comprobando que sí é suxestionable a niña. Desfaite da carallada esa ipso facto, é dicir, cagando melodías. Non pasa nada, eso... nada. Un xoguetiño inofensivo. Iso sí, utilizado correctamente, pódete poñer en contacto cos espíritos do máis alá. Pero que espíritos nin que farrapos de gaita? Sí, Dieguiño, sí, non me discutas. O espiritismo é un sacacartos para ignorantes, para persoas que teñan a vida tan baleira que a teñen que encher pois con cousas do máis alá. Se te preocupases menos do máis alá e máis do máis acá, pois máis... Pero tanto ten que non, a niña, que non. Tes medo. Eu? Medo diso? Mira como río. Medo eu. Ti sí que estabas cagada, que saín do baño e saltaches como se viras unha aparición. É que es unha aparición, Dieguiño. E non estou cagada. Desfaite da Ouija esa canto antes, porque senón podería... Non me vou desfacer dela. E non me sexas infantil. Ai, isto é un sen vivir. Veña, Lucía, só é unha sesión. Ti tes experiencia, podías exercer de medium. Ana, por favor. Poderíalo tomar como unha práctica de psicología sobre a suxestión colectiva. Que non sabe lo que é ter a Ouija na casa. Pois disfaite dela. Podes coitar como me di. Úsame, Ana, úsame. Ana é un cacho de madeira. Os cachos de madeira non din úsame, Ana, úsame. De feito non din nada. Por favor, deixa o tema, que me estás poñendo nerviosa. Ai, sí. Pensei que tiran crías no máis alá. Sebas, só se me ocorre dicir dúas palabras. Por qué? Teño a que probar. Para ver que tal funciona. Se está deseñada como vomitivo, éxito total, funciona. Bonita non é, pero é moi especial. É unha camisa anticheiro. Absorbe, neutraliza todo tipo de olores. Se viñas, esa camisa é a cousa máis espantosa que... Que te explique que vas flipar. Supónse que é unha camisa anticheiro. Nada, teño que probala. Anticheiro non sei, pero antiestética é da bondo. Pódese poñer durante semanas sen lavala, que non cheira a nada. Ideal para ti, Fran. Vamos algo? Un café. Outro.
2 cafés? Un café. Un café. Hola, rapaces. Atención, teño unha idea xenial para pasar unha tarde. Gustaríavos participar nunha sesión de Ouija? No, nin de broma. A non ser que haxa pasta polo medio. Nada de pasta. Isto vai máis alá dos cartos. Tratas de falar cos mortos. Ai, carai, que apetecibles. Ana, pensei que ti ias desfacer da Ouija esa. Pensaches mal para variar. Parece que canto menos me gusta unha cousa, máis gana ten de facela. Como a todas. É que se non che marcan a vida non lle ven a emoción. Mañá sen falta fago esa sesión, póñaste como te poñas. Quero falar cos mortos, mira. Unha manía que teño. Ai, pobriña, só quere falar cos mortos. É un caprichiño que ten, non lle vas cumprir. O veña, ela, se hai que facer espiritismo, faise. Eu apúntome. E nos divertir, xa verás. Eu paso, E haberá cervexa e algo de picar. A verá. E eses petiscos que fas con anchoas e queixo... A verá. Pois eu apúntome, que carallo. Total, que pode pasar? Nada, que se nos apareza o demo. O espírito dunha nena asasinada clamando xustiza. Ou tal vez... Hola, Lucía. Vaya cariña. Non se apunta ninguén ás clases. Pero no cartel faltan 2 tiras. Sí, son das 2 chamadas de nena, que le das posto que tiven esta noite ás tantas? Non sei dalle tempo, non? Eu vou intentando un mes e medio, pegando carteliños por toda a cidade. Corre malos tempos pro piano. Ti non desesperes. É que necesito os cartos. Mira, teño que pagar a matrícula, o piso. E ando... Enténdote ben. Claro, enténdote ben porque a min pasa o mesmo. E claro, teño que estar aquí rompendo o lombo neste antro... Rompendo o lombo encantada. Xa, pero é que eu non sei facer outra cousa máis que tocar o piano. Pois toca. Non das concertos. Un músico onde realmente saca pasta no directo. Ti tocas blues ou jazz? Sí, pero non hai ningún local interesado. Pero esa cidade está chea de antros con máis... A ver, este non é un antro, Ni moito menos, pero podería valer. Porque o propietario é un gran aficionado á música en directo. É culto. O propietario é moi culto. É seguro que non ten ningún problema en disto. Ai, cando sexas famosa, anche preguntar a típica pregunta: onde foron os teus comezos? E ti contestarás: no Boulevard, Este grazas local está sen insonorizar. E non quero problemas cos veciños. Xa, Raúl, pero é que toca o piano, non o bombo. Por min, como se toca o triángulo cunha pluma. Grazas, Lucía, pero é así en todos os lados. Desculpen, señoritas, pero non puiden evitalo ir a súa conversa. Pois evítao, anda, evítao. E penso que... Non, estou seguro de que podo convencer a Raúl. Claro que é un esforzo que ten o seu custo. Nin caso, Nuria. Nuria, encantado, eu son Francisco. Fran. Encantada. A retiralo de encantada. En canto esteas comer máis de 5 minutos. Lucy, non tes ningún vaso que fregar? Pois non. Que pena. Ok, Mos, mira, o conto funciona así. Ti precisas algo e resulta que eu son experto en conseguir algos. Ai, sí. Sí, verás, teño un amigo que ten outro amigo... Xa estamos. O que che dicía... Nuria. Que fas aí deitado? Estaba facendo flexións. Teño que suar o máis posible para ver que tal funciona o sistema anticheiro. Xa, por que non te duchas primeiro e logo seguir aprobando? Non vai a ser. Non me podo duchar. Podo facer unha limpeza por parroquias, pero a zona axilar non a podo lavar para probar a eficacia da camisa. Mentres estés con esa camisa posta non te chegues moito a min, Oh, veña, Lu, teño que saber se funciona. Veña, cheira. Non. Oh, veña. Que non cheiro? Lu, cheira sen medo. Veña. Que? Non cheira. Non? Non. Funciona! Debe ser o primeiro chisme que probas que funciona, non? Funciona! Vou coller a carpeta que quedei esta noite para estudar. Esta noite non vas quedar aquí, Lu. Non. Teño xa mañá que de cunha compañeira.
Pero non me deixes só. Ana vai facer espiritismo con Fran e con Diego. Ao final van facer espiritismo? Son como nenos, Si, a que si, eu teño medo. De que? Dos mortos, de que vai ser? Ai, mira, Seviñas, non digas parvadas, queres? Pero imagina que invocan o espírito de, non sei, dun vampiro. Adeus, Sebas. Pero... Poderei abrir a porta da Ana. E despois esta. Entrar aquí. Esquecín. Ai. O bolso. A ver, Sebas, xa és grandiño para creer en fantasmas, verdade? Estamos. Ai, non. Fus! Fus! Ui! Veña, imos empezar. Sí, veña. Que empecen as risas. Avísote, Diego, non te burles dos espíritos ou pódelo pagar moi caro. Por que? Teñen seguro a terceiros. Vale. Pero se teño que tomar isto en serio, deixa que antes me desafogue un pouco. Ai! E xa está. Sí, moitas risas sí, pero ti a mí non me enganas, estás cagado co medo. Me medo eu, que... Mira como tremo. Que é iso? A porta? Abres ti, Fran. Sí, cariño. Hola. Pódese. Pero ti és parvo, que nunca chamas á porta e te lo que facer hoxe precisamente. Ti non dicías que pasabas disto? É que na casa non aguantaba. Se vai pasar algo malo, prefiro estar aquí con vos. Malo. Parece que todos andamos algo suxestionados, Veña. Vamos a empezar. Concentrádevos e collidevos polas mans. Oh, espírito, estás entre nós. Fainos un sinal. Ostras, pero que cheiro é ese? Cheira así como a morto. A que cheiran os mortos? A que cheiran as nubes? A que cheiran... Mi madriña, que peste. Debe ser o maligno en persoa. É Sebas! Sebas, que é a camisa? Que está probando unha camisa anticheiro. Pois esta é a anticheiro, non me gustaría toparme eu coa perfumada. É que como eu suei demais, funcionaba moi ben. Sebas, por que non marchas? Que nos vas a espantar os espíritus. Anda, Non, necesitámolo. Se vas é o máis receptivo. Veña, poñede os dedos sobre o vaso. Estás aquí. O vaso está se movendo. Como te chamas? Xei? Oh. Ese. Xosé. Chámase Xosé. O meu avó chamábase Xosé. Mira ti, o meu tamén. Canta xente non habrá que se chame Xosé. Cal é o teu primeiro apelido? Sí, pide yo DNI. Diego, por que non aproveitas para facerlle un seguro de vida, Ei! Non morriades dos mortos, Caiu o vaso. Yuyu, guana, guana. Reláxate. O que tranquiliza isto. Sebas ten razón en estar aterrado. Non vos dades de conta, inconscientes. Caeu o vaso e non pechamos a sesión. Iso significa que hai un espírito que quedou entre o mundo dos mortos e este mundo. Ala, xa está ben de parvadas por hoxe, Cada un a súa casa, que aquí xa non hai máis que rascar, veña. Ala, mañá será outro día e o mellor que podemos facer é esquecer isto e seguir coas nosas vidas, Eu voume deitar. E ti xa podes ir desfacéndote diso dunha vez, Diego! Que pasou? Está aquí. 「 」 « 」 « 」 « 」 ¡Ay! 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 ¡Ay!
E tirei co vaso da ouija, mamá. Pero cantas veces se teño que dicir que cos mortos non se xoga, que teñen todos moi mala uva. Dille que nada de mortos. Xa yo digo, Pedriño, xa yo digo. Ai, mamá, tranquila. De tranquila nada. Mamá, teño cousas máis importantes nas que pensar. Mira, sabes de algún remedio para mal cheiro? Depende. Que clase de cheiro? Pois, como de pozo negro. Vendes tuberías? Non, non exactamente. Pois podes ferver auga con tonas de laranxa. Ah, e o romeu tamén é moi bo. Vale, grazas, mamá. Vou ver se resulta. Xa te chamarei. Un bico. Chao. E Sebas, ainda levas postos a porcallada. Pero que peste. O experimento dura unha semana. Pasei pola empresa para que me desen outra camisa, pero din que non vale. Ten que ser a mesma camisa, senón non cobro. Pois quita. Mete nunha bolsa ben pechada e cando vayas cobrar dices que levaches posto toda a semana. Pero non podo, Lu. Sebas, é unha situación desesperada e tanto me ten a túa manía de non mentir. Xa estás quitando esa camisa. Vai! Puxeron precintos. E se rompo os precintos non cobro. E se non cobro, quen vai pagar a nosa parte do piso, Fran? A mí iso tanto me ten. Que quita a camisa. Que quita xa. Se cadra é mellor que deixe acabar o experimento, polo ben da ciencia. A ciencia, sí, claro, non? Pois arrímate a ventá. Que polo menos se aire un pouco isto. Xa sabes, ata que acabo o experimento segues dormindo no baño, Eu marcho para casa de Ana, que li polo menos cheira a incenso. Ai, Seviña. O que teño que facer para que me pague o piso, Quen és? Déixame en paz! Que fas aí, Ana? Oiches eses barullos? Que barullos? Eu non oí nada. Ai, que desastre. Onte fixamos a sesión e caeu o vaso e... Aviseite, Ana, aviseite. Díxenche que non o fixeras. Díxenche ou non cho dixen? Iso é o que vos ensinan na Facultade de Psicología. Nunha situación de crise digan díxencho. Pois non. A ver, senta. Contame o que che pasa. Pois, oio barullos extraños. Desapareceme cousas que acabo de pousar. Cambian as cousas de sitio. E Diego que opina disto? Non me cree. Nunca está na casa cando pasan estas cousas. Nunca está ninguén. Só as vexo eu. Así que só as ves cando estás ti soa. Non me fales nese ton que non estou suxestionada. Eu ben sei o que vexo e o que oio. Eu só digo a niña que casualidade, non? Que sucedan estas cousas cando estás ti soa. Así que segundo ti estou como unha chota. Non, ese non é o termo técnico. Pero sí, algo así. A ver, o que tens que facer, a niña, é distraerte, pensar noutra cousa. Traballa nas túas obras de arte. E sobre todo, Ana, intenta tomarte isto como unha broma do teu subconsciente. A ver, ri conmigo. Moi ben, ese é o espírito. Que quero dicir, esa é a filosofía, Hai que rir moito. Eu marcho, niña. Adeus. Ai, que risa. Que me esmendrellamos. Ai, Lucía, que se río, cabres. Ei, Buru, como che vai? Eu ben, e ti? Hai moito que non te vexo por unha partidiña, que o teu mozo tivo a varicela. Si, pois, dille que o sinto moito. Pero mira, que imos? Sabes aquela débeda que temos pendente? Non me veñas con excusas. Perdócha, pero a cambio tesme que facer un pequeno favor. Aínda traballas na imprenta de teus pais? Pois mira, necesito que me fagas unha revista falsa, pero que pareza auténtica, Tes onde anotar? Dígoche o que quero que poña. Que tal, Raúl? Como che vai? Tes boa cara, Que pasa, que agora resulta que eu non podo ser agradable? Ponme un café, anda, que xa me quitache as ganas de todo. Teño cartos, Raúl. No meu cafeíño, que aroma, Raúl,
non provei café como do teu bar en sitio ningún. Oh, vaites caeu misto. Oh, que é isto? Vaya, debe ser un suplemento novo do xornal. De que irá? O berro da movida. Mira, parece que vai da movida e dos locais da cidade, eh? E se cadra... Isto interesa, che. Cabe destacar a grande acollida que está a ter entre a xente a iniciativa de algúns bares como o Faroleiro ou o Trío Dases que están organizando concertos todas as semanas co que están conseguindo un cheo total. Que? De que? Que digo eu que ti tamén podes organizar algo disto. Non tes unha proposta dunha rapaza que toca o piano? Escoitei no outro día aquí cando che falaba tal Nuria. Por que non faz un concertiño destes ou dous? E a rapaza toca ben, Francisco? Como os anxos, Raúl, como os anxos. Ben sabes que eu sei do que falo, Veña, Raúl, que se che vai encher o local de estudantes culturetas, de fillos de papá, de profesores de música, que eses manexan pasta. E ti que sacas de todo isto? Eu nada, Raúl. Eu fago por ti e polo bar. Por un pequeno tanto por cento da caixa, claro. O 5%. O 10. O 4. No, a ver, Raúl, a ver. Ti dis o 5, eu digo 10. E despois ti dis unha cifra entre o 5 e o 10. O 3. Vale, captado, o 3. Ti estabas aquí, viche lo que pasou. O que vin foi a Fran, a Sebas e a ti movendo un vaso de aquí para lá cun dedo. E iso que? Diego, caeu o vaso. E no bar de Raúl caen unha chea de vasos todos os días. Estíbeme informando. As sesións de Ouija interrompidas non lles gustan os espíritos. Enfádanse. Ábrense portas que poden traer seres do inframundo. E que o digas. Ti que faz aquí? Non te quero aquí con ese cheiro, Viña a pedir Romeo. Díxome miña nai que era bo para matar os olores. Ese cheiro non hai Romeo que o mate. Fora! Fora! Candeas aromáticas. Prender candeas aromáticas non falla. Quieto aí! Quieto aí! Fora! Cheira inframundo total, Non te burles, Diego, que ti tamén pasaches medo. E non podo seguir vivindo con estes barullos tan raros. Que só es ti. Non me veñas con iso, ti tamén. Pensades que estou tola, Pois é igual, non vos preciso para nada. Vou amañar isto ao meu xeito. Sí? E que pensas facer? Poñerte a zapatillazos cos espíritos? Cos espíritos non. Nuria, hola, son Fran. A miña voz? Perdón. Dicía que son Fran, aquel que estaba onte no bulevar, aquel tan guapo. Sí, non, o teu teléfono conseguiron un anuncio. Chamábate para dicirche que xa che conseguín unha actuación no bulevar. Non fai falta que mas deas, estou encantado de axudarche. Pero veña a ensaiar que hai que facer un bo papel, Por certo, no cartel tes que poñer actuación todos os venres. E agora deixote que me estou a piques de desmaiar, Que? A pegar cartéis? Sí, axúdoche encantado a pegar cartéis. Veña, un bico, chao. Esa é a que vai dar o concerto no Boulevard? Sí, mira, podes ir co teu cheiro a outra parte, a Wisconsin, por exemplo. E Fran, somos colegas, non? Os colegas están para aguantarse cando cheiran mal. Que onde saquei iso? Lino? Esa Nuria é guapa? Sí, no. E que pasa con Lu? Como que pasa con Lu? Pois que teño que esquecela, non? Pois niso estou. Gustache Nuria? Nin sequera coñezo, tío. Pero está cachonda. Sebas, o importante nunha rapaza non é se está ou non está cachonda. Agora en serio, é guapa? Está cachondísima. Aló! E agora en serio, non hai quen ature ese cheiro, Hola, Raúl. Ponme unha sidra. Xa levas varios días con esa camisa, non? Sí, xo sei, é moi fea. Non, a min gústame. Ai, sí? Pois debes de ser o único, Pero por moi bonita que sexa,
podías cambiar de camisa de vez en cando. Sí, é certo. Ai, ostras, debes cambiar de camisa. Supose que é unha camisa anticheiro. Ao principio funcionaba moi ben, pero agora estáme devolvendo todos os cheiros que absorbeu. E algún máis, Teño que botar con ela toda a semana. Hola. Chámome Sebas. Sebas de Sebastián, Ei, vai ser unha semana moi longa. Estás me botando, Raúl? Se ven sanidade, precintame o local. Veña, fora! Grazas. Que pasa? Son un ser humano, teño sentimentos. Jesús! Ana? Pero isto que é? €30 o carallo do libro xa pode ser bo. Conxuros e limpezas en casas posuídas. Casas de famosos posuídas. Posesións en segunda vivenda. Conxuros para expulsar presencias psicofónicas. Isto é! Conxuros para expulsar presencias psicofónicas. Trace un círculo no chan cun coitelo. Trace un círculo no chan cun coitelo e inscriba dentro un pentágono coa punta orientada ao norte. Ojo, non penso rayalo por qué. Era chulo. Por outra maneira máis. Botar na volta do individuo unhas areas de saladas. Isto gustame máis. Unha pasada de aspirador e listo. Onde vai usar? Onde vai isto? Aquí está. Agora vas ver ti. Demos trasnos e diaños. Que fai aquí o conxuro da quen? Vademecum ex libris, ex anima reto vulgaris. Arredemo, desde logo hai que estar defunto para entender isto. Locatio laris per semper in lontananza. Funcionou. Gañei. Es unha miseria de espírito. Mide, ven aquí agora todos, Dade a cara, se vos atrevedes, veña. Nin vos acheguedes que estou nun círculo de sal, así que moito ollo. E onde por riba cachondeo? Fora daqui, Xa está ben. Fora daqui se non queredes que me enfade. Isto non vale para nada. €30 tirados. Anda, funcionou. Acabo de inventar un exorcismo novo. Hai alguén aí? Conseguido. Agora só me queda lavar as mans e deixar de falar soa. Pois sí que custaba €30, porque de tapa dura, É moi dura. Por favor, para min que este rapatoleo estalle subindo o cheiro á cabeza. Por que levas o abrigo posto? Estás enfermo ou que? Non, é que así abrigado parece que cheira menos. Parece, Sebas, só parece. E as candeas? Son candeas aromáticas. Son boas pro cheiro. Efectivamente son boas. Agora a casa cheira máis. A ver, Sebas, vouche dicir algo. Non te movas, dete aí, mellor. Nesta casa non se pode respirar, Sebas. Supoño que ti saberás que respirar é importante. A Santa compaña.
Pero Ana, tranquila, Sebas facendo... Sebas... Veño de facer unha limpeza de espíritos na nosa casa. Xa non teño mortos no salón. Mudáronse para aquí. Que é iso da limpeza de espíritos? Fixen un exorcismo. Unhas areñas de sal e un libre arrebolado así, como a que non queda cousa. E ala, fora espíritos. Exorcismo? Mira, se a suxestión se cura con máis suxestión, pois benvida sexa. Non quero saber máis nada de ouijas, de espiritismos, nin de fantasmas. Nadiña de nada. Para min que aquí tamén vos fai falta un exorcismo, Ala. Hola, Raúl. Hola. Raúl, onde pensas colocar o escenario? Aí. Non ten as medidas axeitadas, Raúl. Polo menos terá tomas de corrente suficientes. Vai ter que usar os enchufes da barra, así que terá que traer ela un pronto. A artista non pode andar distraéndose con miudezas que corren a cargo da organización do evento e dicirti e outra cousa, xa habilitache o camerino no almacén. E non falemos da barra libre, que o artista é o seu representante. Que representante? Eu? Mira, Francisco, xa non tiña moita gana de facer o concerto, e agora menos. Así que podedes coller o piano. Raúl, pola amizade que nos une, estou disposto a pasar por alto todas estas irregularidades. Veña, axúdame co curso. Ei, aí vi que haberá concerto todos os venres. Si, é o que di. Veña, axúdame co piano, Raúl. Déixame pensar. Non me acordo de dicir todos os venres. Veña, Raúl, que se che vai encher o local todos os venres. Para que vas deixar de fazer concertos, Nuria, queres tomar algo? Sí, un té, xeado. Eu tomaría unha cola, por favor. Fran, paréceme que estás tomando demasiadas molestias por mí. Non. E isto fago porque me gusta moito a música. E, ademais, díxome Lucía que o facías para pagar a carreira. Sí, fixen a carreira de piano, pero quería facer algo máis. Así que este ano matriculeime en empresariais. Eu tamén estou matriculado en empresariais. De verdade? Pero nunca te vin pola facultade. Non. Non porque ti és unha novata. Eu xa levo moitos anos matriculado en empresariais. Son o que se di un veterano. Aquí tedes. Cóbrasme. Non, por favor. Cóbrame a min. Que? Un billete de Monopoly, Fran. Pero que dis, muller? Que é un billete auténtico. Como che ia eu facer iso? Pois sí. É verdade. É un billete legal, Perdoa, Fran. E nada, muller, un fallo teno calquera. Queda co cambio. Ai, como podes aguantar o teu propio cheiro? Porque as terminacións nerviosas do olfacto son as únicas que deixan de responder a un estímulo se a exposición é prolongada. Que a min xa non me cheira nada. Sei que me canto un pouco o sobaco. Un pouco? Parece Orfeón Donostierra desafinando. Pero a min tampouco é fácil, Hoxe fui unha clase, adormecí un momento e o profesor pensou que estaba empezando a apodrecer. Por que non vas dar unha volta a ver se te iras un pouco? Non podo. Os nenos vomitan ao meu paso. Claro, a ninguén lle importa como me sinto eu, non? Veña, Sebas, eu non quería ferirte. Non te preocupes. É un baixón, xa me pasará. Menos mal que o sei concerto, a ver se me animo un pouco. Non, nin se cho correr polo bulevar. A pobre de Nuria non sería capaz de dar unha nota sen desmaiarse. Moi ben, pois basta! O carallo experimento e o carallo a camisa! E, por certo, a ver se quitas algo detallado por ese concertiño, Porque senón, a ver como pagamos a nosa parte do aluguer deste mes. Barracuda, como vas? Tes algo que facer esta noite? Pois douche unha idea. Telos que traer a todos, Si, os parvos que teña a moza tamén. Apunta, Boulevard. Hai un concerto e necesito que estea cheo. Ata logo, Barracuda. 5, 4, 3, 2, 1... Vou poñer unha camiseta que a xente eche moi impresionable. Terás morro.
Non só pagas con billetes falsos, senón que invitas a Nuria. Ei, veña, Luci, que che penso pagar. Eu levo 3% do que saque Raúl na caixa. Ah. Tes moita confianza en que Nuria vai arrasar e ni sequera oiches tocar. Non necesito ila. Eu teño moito ollo para estas cousas. En canto a vin, dixen... Voume liar con ela. Que? Que queres ligar con Nuria? Como pensas que son capaz de facer todo isto para ligar con Nuria? Vesme capaz de facer... Espera. Oh, sí que son capaz. Pero desta vez é distinto, é diferente. Diferente, di. Mentes, finxes, enganas a Raúl, deixas pufos no bar, chaman os teus amigos que coñecen amigos. Para, que me vas poñer colorado. Sei que queres sacar algo de Nuria, porque ti nunca fas favores gratis. Veña, Luci, que desta vez é diferente. Fago aí porque me cae ben. Sí? Só che cae ben? Home, é boa rapaza, é moi guapiña, pero non é o meu tipo. Hola. Ai, xa non leva a camisa, aleluia. Non, devolvina. Van usar como fertilizante. Pois a mí me cheirando así como a... Como a lixo, verdade? É que non dou quitado esta peste. Como que non a das quitado? Pásame para a ducha xa. Non, xa me duchei 5 veces. Con desinfectante e todo, e nada de nada. Como que nada? Pasa para a ducha. Non quero. Ai, oi, Fran. Que de tanto fregar empezamos a ir bochas. Pois prova con cal vivo. Este rapaz non damos feito bo dele. Non desviro o tema. A ver, que me diz de Nuria? Que interese tes tin Nuria? Non é interese, é curiosidade. Ah. Agora, se non me queres contar nada... Vale. Non quero contarche nada. Pois vale. A min tanto me ten. Vamos, que non teño cousas mellores que facer. 3, 2, 1... Só quero saber se... Non! Pois que saibas que é un encanto de rapaza. E que penso que non deberías deixar pasar a oportunidade de coñecela mellor. Sebas, tua curmá acábame de recomendar ligar con Nuria. Con Nuria? Alá! Díxoche iso? Home, dicir non. Dixo e xa sabes como di tua curmán as cousas. Digamos que o dixo así como por dicir. É unha maneira de dicilo. Que non diría? Xa che digo. Que botaches? Desodorizante. Moito mellor, non? Mira, Sebas, a bosta de vaca ao teu lado é Chanel número 5. Ei, lo vege! Que tal? ¡Barracuda! Que guai que viñestes. Xa sabes que todo que sexa bo rock and roll. Home, rock and roll exactamente non che. Pero vos quedad ata o final, vale? E de buscar sitio para sentar. Como que sentar? Ti, vai. Ei, que pasa aquí? Non o sabedes? Vaya, vou ter que mirar o tema da publicidade. Hai un concerto de piano. Genial, vamos a outro sitio. Porque eu quero quedar a velo. O artista admite peticións. A artista, non o sei. Que queredes escoitar? Pois non o sei. A fantasma da ópera. Ai, que chistoso. Ai, Estás aí? nada, un golpe que levei, vamos. Isto, perdoa, pero é mellor non falar co artista nos momentos previos ao concerto. Podería desconcentrarse, así que, ala. Ata logo. Uf, canta xente, Eu non esperaba menos. E o venres que ven, máis. Se habrá que tirar aquel tabique para que caiba toda a xente. Ti, que estás moi nerviosa. Un pouco, sí. Veña, non te preocupes. Valos meter a todos no peto. Moi ben, sí. Vou ir cantando dedos. Como dicides os artistas? Moita merda. Dixo e era eu non, Sebas, xa che dixen que non podías vir, así que xa te estás largando. Veña, Fran, para un concerto que hai... Mira, póñome aí ao lado dos baños. E pensara que foi alguén que non tirou da cisterna. Ei! Veña! Ai, Fran, por favor!
Grazas. Moitas grazas a todos por vir. E non esquezades que o próximo venres habrá moito máis. E non esquezades recomendarlle aos vosos amigos e parentes, Un exitazo, un auténtico exitazo. A verdade é que non estivo mal para ser a primeira vez. Empecé un pouco mal, pero despois... Si, xa coñezo ese truco. Comezas baixando a garda da xente e despois saca a artillería e ir de farol. Non era exactamente iso, pero gústame máis como explicas ti. Grazas por todo, Fran. De nada, foi un gusto. Ademais, encantoume o teu concerto. En fin, supoño que xa nos veremos. Si, todos os venres. Quería dicir fora de aquí. Na facultade, por exemplo. Mellor deixo aí en que xa nos veremos fora de aquí, Estás ben, Fran? Si, que foi un concerto tan sexy, tan exitoso que... Xa vexo. Hola. Xa acabou o concerto, podo pasar? Non fora do meu bar ata que cheires como un ser humano. Estou farto! Perdona, Con respeto! Sebas, queres deixar de facer o ridículo, Teño un sobaco e sei como usalo! Sebas, non me obrigues! Vais a iso, Raúl, non vou de farol, Miña, Sebas, comprendémoste, pero non fagas nada do que te poidas arrepentir. Non vos quero facer mal. Agora, este sobaco e máis eu imos ir daqui. Pouco a pouco. Pouco a pouco. Non me sigades. Ya! Estades ben? Sí. Que concertazo. Esa Nuria é un descubrimento, Foi xusto o que precisaba para rematar un día redondo. Redondo? E que tipo de redondo día donte? Pois isto. Escoita, escoita. O que? Non oio nada? Pois iso, nada. Este silencio soa vitoria. Ai, sí. Sí. Fixe un exorcismo. Enfrenteime eu soiña o espírito armado únicamente cun libro. Se estiveses aquí para verme. Claro que ti estarías morto de medo. Ai, sí. Seguro que te botabas a chorromicar. Non, a mí non. Colle de Ana. Polo menos eu non me poría berrar como unha histérica e a botar sal pola alfombra. E ti como sabes que... Ai, como puides ser tan parva? Porque practicas moito. Por iso nunca estabas cando se oyen eses barullos. Estiveches te burlando de min. Ui, que me están entrando as enerxías negativas. Ana, un pouco de misticismo non está mal, pero que eu non quero estar casado cunha bruxa. Diego, estou entrando en contacto comigo mesma e resulta que estou dunha mala uva. Ana, por favor, perdoa. Foi só unha bromiña. Non o fixen por mal. Case toleo da cabeza. Tiña que facer algo, Ana, senón nesta casa habería todas as noites sesións de Ouija que nos coñecemos. Fíxeno por ti, a niña. Poida que teña razón. Pois claro que teño razón, porque estas cousas enganchan. Ben, vouche facer caso. Por esta vez, vou tirar co Ouija agora mesmo. Sí, claro que sí. Deixa as fantasmas para xente débil e pobre de mente. Ti tes que estar por riba diso. Cariño? Son parvos, asustaría de algo que non ve. Ai... Que cheira? Parece xofre. Ana! Hola! Hola! Hai por aí alguén arrastrando cadeas. Que pregunta tan imbécil. Hola! Hola! A ver, Dieguiño. Utiliza a razón. O sentidiño común. ¡Telisca cagando melodías! ¡Ana! ¡Ana! Raúl, mira, no xornal falando do concerto de onte.
Onte tivemos o placer de escoitar o debut de Nuria Barros. Unha promesa do piano que seguro que dará que falar daqui en adiante. O sitio onde tivo lugar tan exquisito concerto foi no Boulevard. Había moito tempo que ningún bar deste tipo se arriscaba a organizar concertos. E a resposta da xente non puido ser mellor. De seguir nesta liña, Boulevard podería chegar a converterse no local de moda deste lado da cidade, no local de moda, Raúl. Diches, Raúl. Bien, e gustaríame saber o que di do concerto O Berro da Movida. Que iso? Un suplemento que me ensinou Fran outro día. Moi influente, segundo dicía Fran. Si, é un suplemento novo do xornal. Un fala de movida, de locais, de... Pois nunca o vin, eu. Eu só vin unha vez, nas mans de Fran. Si, é que ese suplemento... pois eu ese suplemento... Inventáchelo. Si, pero un momento, se sabes que inventé, por que seguiches adiante co concerto? Ah, xa. Porque sabes que teño un ollo de carallo pros negocios, eh? E que converto en ouro todo o que toco. E falando de ouro, onde está o meu 3%? Está todo na miña caixa. Pois xo está sacando, que amiguiño sí, pero vaquiña polo que vale. E o que me debes ti a min, que? Porque se queres saco a túa conta e miramos lo que vale a vaquiña. Raúl, a ver, eu faloche do que me debes ti a min e sen vir a conto falasme do que che debo eu a ti. Perdoa, pero non ten nada que ver unha cousa coa outra, Fran, non molestes a Raúl, que eres? Xa que estamos falando todos de cartos, que me dis diso que estabas pensando de subirme o soldo? Deixei de pensarlo. Sí? Hola, Nuria, que tal? Como conseguiche o meu número? Ah, por Raúl. Pois sí, gustaríame, sí, claro. Vémonos cando queiras. Veña, un bico, chao. Veña, un bico, chao. Pois menos mal que non é o teu tipo. Tío, non sei que lles dou a rapazas, pero o día que o descubra, vendo e forrome. Veña, ponme un cubata, que isto hai que celebralo. Veña, Raúl, que agora que che consigo un negocio somos case socios. Verás, Fran, vouche contar unha historia moi edificante. Había unha vez un rapaz que foi pedir un cubata nun bar e pretendía que o dono do bar o convidase a ese cubata. E sabe lo que fixo o dono do bar? Non o convidou. Fin. Encántame cando te pos sutil, Raúl. Sí. Diego, que che pasa? Nada, cousas miñas. Hola, Ana. As cadeas. Cadeas? Sí, é que quere facer esculturas de ferro. Xa sabes, abrirme a novos materiais. Pois sí que as deixaches ben limpas de óxido, Moitas grazas. De nada. Así que eras tío que metías tanto barullo coas cadeas esta mañá. Eu? Non. Eu acabo de traer. Daquela non eras ti? Non. E ese cheiro a xofre que había por todo o edificio? Eu non son, Cheira. 37 duchas con deterxente industrial e pedra pómez. Teño a pel como papel de lixa. Pero entón? Diego, que che pasa? Ese barullo coas cadeas. Oi, non entendo nada. Eu tampouco, prefiro non entender, Ben, Sebas, vámonos deixar na despensa. Como me fixeches este favor, vouche regalar unha das miñas obras, a que ti queiras. Non, Ana, ti sabes que eu non podo mentir. Pois ben, prefiro que me operen. Do fígado, sen anestesia, antes de que me deas unha das túas obras. Diego, ven con nos. Somos los muertos. ¡Ana! ¡Ana! ¡Hay que volver a exorcizarnos, Ana! Hola. Hola. É Ana e Diego? Na despensa con Sebas. A ti que fas aquí? Darlle un susto de morte a Diego. Acabome de facer pasar por un espírito do máis alá. E ti pensas que os mortos lles fará graza que nos ríamos deles, Fran? Veña, Lucy, ti crees nos espíritos tanto como a min. Xa, pero eu nunca me burlaría deles. E ti deberías terlles respeto. Porque están aquí, Fran, vixiando, observándonos. Cada vez que sentes esa sensación de frío na caluga, é unha fantasma que pasa polo teu lado. Que? Oiches iso? O que? Non sei, algo como...
cara! Ai, pobriño. Que estragaches esa cariña que tanto éxito ten entre as pianistas da cidade? Non. Ben, que che vou facer unha curiña na casa. Espera. Eran voces. Mais ben, eran coma horneos. Pero isto estaba exorcizado. Se hai algún morto por aí, que diga algo. Que non é broma, é que estamos cagados. Este cheiro a inframundo. Perdón. Sebas! Insisto. Ben, Sebas, vámonos deixar na despensa. Como me fixeches este favor, vouche regalar unha obra miña. A que te queiras? Ai, Ana, ti sabes que eu non podo mentir. Pois prefiro que me operen do Fígaro. Fígaro! Barbero de Sevilla! Adoro Galicia. De moverse só nada, que sempre hai alguén que está tocando. Así que segundo ti fanse trampas. Non, só é subxestión colectiva. Subxestión, que non suxestión. Subsiste. Subsiste no interior. Que agora resulta que non podo ser agradable, Veña, ponme un café, que xa me quitaste as ganas e todo. Estamos grabando. Sempre hai alguén que está tocando. Así que segundo ti fanse trampas. Non, só é suxestión colectiva. Os que participan nesas sesións teñen tantas ganas de que o vaso se mova que... Ole. ¡Dúas! Que fas aí deitado? Estaba facendo flexións. Teño que suar o máis posible. Empezamos simpático, non sei. Cling, cling. Cortamos. Xa levas varios días con esa camisa, non? Sí, xo sei, é moi fea. Non, a min gústame. Ai, sí? Pois debes eso. As well as Farmer Spets American for the Bear and the Sidra. Mira, por favor. Seguimos grabando. Veña, Barracuda, chao. Mierda. Non pasa nada, te estoy esperando. Ana, ti sabes que eu non podo mentir. Pois prefiro que me operen do fígado a corazón aberto que... Don Figo! E ademais, ao corazón aberto. Aí é rizar o rizo, aí. Xa,